Numeroso público procedente de toda Galicia e de comunidades limítrofes gozou ca variada programación que ofreceu o Criterium Aeronáutico, que consolida o aeródromo de Rozas e a nosa provincia como un referente da aviación deportiva e da divulgación neste ámbito. Para os que querían liberar a adrenalina, deúselles a oportunidade, por exemplo, de saltar en paracaídas, un dos grandes atractivos desta cita que celebrou a súa 17ª edición durante esta ponte festiva do 25 ao 27 de xullo. Os máis ousados tamén se atreveron a participar en voos acrobáticos e non menos emocionantes foron os bautismos aéreos para aqueles que subiron por primeira vez nunha aeronave. Pero o encontro tiña moitas outras actividades en terra e para todas as idades. Entre outras, houbo a oportunidade de ver de preto un helicóptero da Garda Civil ou avións do Exército. O deputado de Promoción Económica e Social foi un dos asistentes que se interesaron polo funcionamento de algúns dos vehículos aéreos que participaron no Criterium. Pablo Rivera estivo acompañado por membros da directiva do Real Aeroclub de Lugo, que organizou o evento ca colaboración da Deputación, que achegou 10.000 euros. Outras das actividades con máis seguidores foron os simuladores de voos, que permitiron a nenos e adultos poñerse ao mando dun avión con total seguridade. Tamén suscitaron moito interés as exposicións de aeronaves históricas ou os proxectos aeronáuticos do Centro de Formación Profesional das Mercedes.